A maior parte das cidades españolas posúen elementos de época distintas o centro histórico cos seus monumentos e rúas estreitas e tortuosas, os ensanches de trazado regular, os arrabaldes de crecemento desordenado, os desenvolvementos urbanos densos en edificación aberta e as novas periferias cada vez máis dispersas e fragmentadas. As cidades transfórmanse crecendo cara ao exterior coa creación de novos espazos residenciais e áreas de actividade económica e por procesos de reestruturación no seu interior. Aparecen centros comerciais, parques empresariais ou urbanizacións que se construen nas aforas. Prodúcese un proceso de fragmentación do espazo urbano con pezas conectadas entre sí por autovías e estradas. Cidade difusa. O modelo de cidade mediterránea compacta foise substituindo polo tipo de cidade difusa de modelo anglosaxón. A cidade difusa ou dispersa esténdese horizontalmente e está separada en áreas especializadas e monofuncionais, zonas residenciais, áreas comerciais, zonas de lecer, centros de ensino, universidades, barrios administrativos e de oficinas. Ademais, diminúen o contacto humano, os intercambios e a sociabilidade. É unha tipoloxía urbana caracterizada
pola mestura de usos e de funcións e pola tendencia a ocupar un territorio moi extenso. A aceleración na ocupación do espazo implicou maior mobilidade individual, as viaxes pendulares cotias por motivos de traballo, estudo ou lecer aumentaron en número e distancia. Os cambios no centro urbano, degradación, rehabilitación. A partir da segunda metade do século XX, os centros históricos de moitas cidades españolas comezaron a sufrir una progresiva deterioración e abandono. A maior parte dos que permaneceron eran anciáns con baixos niveis de renda, polo que o centro experimentou un proceso de avellentamento e empobrecemento. Todo isto reflectiuse nunha deterioración urbana exei que moitas vivendas quedaron baleiras e noutras non se realizaron as obras necesarias de mantemento e renovación. E ao mesmo tempo a actividade económica tamén se foi desprazando cara aos ensanches. O centro histórico só foi capaz de ritie algún centros administrativos e eclesiásticos instalados en edificios monumentais, así como os comercios tradicionais. E ao longo das últimas décadas as tendencias anteriores vironse en parte compensadas por procesos de
revitalización de estas zonas debido a políticas públicas de conservación e revitalización. As administracións públicas investiron na rehabilitación dos edificios e a mellora dos espazos públicos. Ademais, deran un novo uso a bellos monumentos, converténdoos, por exemplo, en edificios administrativos ou universitarios. E dinamizando así a vida dos centros históricos. Desenvolvemento do turismo cultural, que potenciou a rehabilitación dos centros históricos españois mediante a restauración de edificios e a peonalización de rúas e prazas. No interior dalgunas cidades realizáronse importantes aparacións urbanísticas consistentes, por exemplo, en reconverter as velas áreas industriais en novos espazos de ocio. Cambio de actitude da poboación local. Comeza a verse como una área de oportunidades económicas e un lugar agradable para vivir. Así, os centros dalgunas cidades están atraendo poboación nova e de maior nivel de renda, o que contribúe a conservar os edificios residenciais. Subsisten problemas especialmente nalgúns barrios onde o avellentamento da poboación e o baixo nivel de renda se unen a marxinación social e a conformación de áreas cunha forte
concentración de inmigrantes o que dificulta a sua integración no consunto da sociedade. Cambios no uso do solo urbano. Os usos do solo son as diferentes utilizacións do espazo urbano comercial e de negocios. Residencial, industrial, de equipamento, etc. Na cidade preindustrial, dende a súa orixe ata mediados do século XIX, o casco antigo era a parte da cidade urbanizada. Ocupaba una pequeña superficie da cidade actual, pero ten un gran valor polo legado cultural que contén. Nesta época, os usos do solo eran moi diversos. Multifuncionalidade. A cidade preindustrial sufriu notables modificacións como resultado do proceso de industrialización que tivo lugar entre mediados do século XIX e a década de 1960. O casco antigo experimentou una progresiva terciarización e consolidouse como centro comercial e de negocios na cidade. O resultado foi o desprazamento dos usos residenciais e a deterioración dos edificios pola contaminación e o tráfico. As cidades que nesta época implantaron industrias modernas atraeron una numerosa poboación campesiña e estendéronse creando ensanches para os burgueses barrios industriais.
e obreiros, e barrios axardinados. Produciuse una división entre una área residencial cara para a burguesía e as zonas industriais e os barrios marxinais con escasos servizos e equipamentos. Para o proletariado que creceron a arde do ensanche e ao longo das estradas e camiños que partían da cidade ou xunto as industrias e as estacións ferroviarias. Os barrios Sardín, debidos ás ideas naturalistas. Tratábase de vivendas destinadas ás clases medias e baixas, se ben ceo tempo tamén as clases altas demandaron este tipo de espazos. Ceo. Posterior crecemento da cidade, estes espazos quedaron situados en zonas relativamente céntricas, o que favoreceu a súa revalorización e o seu cambio de uso, por exemplo, gardarías ou clínicas privadas. Na década de 1960, as principais cidades españolas iniciaron un enorme crecemento debido ao incremento natural da poboación e a con acento inmigración e o progresivo desenvolvemento dos servizos. As cidades ampliaron a área edificada e crearon extensas periferias. Estas áreas urbanas chegaron a unirse ás veces cos municipio veciños, constituindo aglomeracións urbanas. Na actualidade, época postindustrial, algunhas
zonas industriais e barrios obreiros quedaron nunha posición céntrica o que revalorizou o solo que ocupan dando lugar ao baleirado industrial e aparición de usos terciarios ou residenciais. Pola contra, os espazos menos accesibles e desorganizados mantéñense como espazos marxinais. Nos últimos anos, as grandes cidades teñen un ritmo de crecemento menor, pero continúan estendéndose no espazo debido a con acento difusión de parte da súa poboación e da súa actividade económica cara a periferias cada vez máis afastadas. Estas periferias estrutúranse en diferentes áreas, barrios residenciais, áreas industriais e áreas de equipamento. Os barrios residenciais da periferia responden a diversas tipoloxías e presentan bastante homoxeneidade social derivada do prezo do solo e da distancia ao centro, barrios marxinais de vivendas de promoción oficial, polígonos de vivenda de promoción privada, barrios de quinteiro pechado, áreas de vivenda unifamiliar. As áreas industriais localízanse xunto ás principais vías de acceso a con acento cidade buscando a proximidade urbana e solo abundante a prezo alcanzable. Tamén inclúen espazos industriais novos como parques empresarias e tecnolóxicos
en áreas de gran calidad ambiental, OU. Polígonos de naves acaroadas destinados a empresas con menos recursos. Áreas de equipamiento son fruto da actual descentralización das actividades económicas. Cara a con acento, periferia urbana, grandes superficies comerciais, centros escolares, sanitarios e administrativos e outros servizos.